Ola, son Cintia de Lares e vou vos presentar unha casa unifamiliar na vila de Moaña a 100 metros da praia do Con. Trátase dunha casa de planta baixa, planta primeira e planta baixo cuberta. O máis interesante, a súa ubicación está no centro de Moaña, como vos dicen, a só 100 metros da praia do Con, con orientación sur, con vistas á ría de Vigo e super ben comunicada. Os seus 220 metros cadrados construídos distribúense entre unha planta baixa actualmente adicada a garaxe, unha planta primeira adicada a vivenda, onde actualmente hai 3 habitacións, un baño, un salón e unha cociña. Temos que dicir que con vistas ao mar, con sol todo o día e con balcón. E despois unha planta baixo cuberta que hoxe en día non ten aproveitamento, é dicir, é o clásico fallado. Existen dúas posibilidades. Por un lado, a máis evidente é facer unha rehabilitación da vivenda xa existente, simplemente esgotando as posibilidades ao máximo. Por un lado, ese baixo que actualmente está dedicado a garaxe, pero que ten moitísima amplitude e que se lle podería dar outros usos compartidos ou non co de garaxe. E por outra banda, outra opción moi diferente que sería a explotación económica, é dicir, que sería construir vivenda colectiva, diferentes apartamentos, diferentes vivendas que poderían utilizarse ou ben para dedicalas ao aluguer ou para a venda posterior. O que é certo é que esas vivendas terían un gran valor tendo en conta a excepcional situación ao céntrico do sitio, as vistas ao mar e a proximidade, como dixemos, á praia do Con. Se queredes saber máis sobre esta propiedade, sabedes que temos toda a información colgada na web de Lares, ou ben podedes facer unha cita para consultarnos directamente na oficina, na Rúa Fonte do Galo, número 3, en Cangas, ou ben sempre nos tedes a vosa disposición en redes sociais. Tamén podedes consultar máis vídeos na nosa canle de YouTube de Lares. Agardamos as vosas consultas e as vosas impresións. Deica!